Si ver pouco vos podo adiantar, porque isto é un equipo, eleva moito Televisión Española e, bueno, pois sempre queren dar as primicias e dar con, como cousas formar para darlle máis bombo ás cousas que están pasando. Si que sei que estamos preparando a posta en escena, que vai ser unha posta en escena moi alegre, que é o que pide a canción, que é moi positiva. Bueno, pois de momento pouco máis, tamén estamos vendo o do vestido, que moita xente mo pregunta e sempre dixen e digo que ojalá poda ir de moda galega, así que aí estamos baraxando moitas ideas e opcións.